non haxa ningún responsable das privatizacións da AP9, nin da prórroga das concesións, nin os responsables de estar na situación que estamos ante a xustiza ou pagando polo que fixeron e polas decisións que tomaron, fala moito das institucións e das leis que temos e explica por que nos decimos que as institucións e as leis non son para todos, nin están deseñadas para todos iguais. Están as cadeas cheas de xente que son víctimas do sistema, están, como aquel tópico que di, as cadeas e a xustiza chea de rouba galiñas, e, en cambio, os que nos rouban a mancheas son os que manejan o cotarro. Cando falamos de ruptura democrática do réxime, cando falamos de nacionalismo, non falamos dunha abstracción, falamos destas cousas. As institucións e as leis están feitas para beneficiar os intereses concretos de determinadas empresas, de determinadas persoas, e para castigar, en cambio, os intereses, neste caso, das maiorías. Cando se fala de capitalismo de amiguetes, eu non conozo outro, pero estáse falando, por exemplo, da autoestrada AP9, que ata agora é a historia dun auténtico saqueo. Xa se dixeron aquí moitos datos. Esta lei vai no camiño de que sexa unha infraestructura ao servicio da cidadanía e non ao servicio das empresas. Xa temos falado aquí moitas veces de como é posible que se xustificase no seu momento a privatización da xestión dunha infraestructura cuya xestión non é en absoluto complicada, como se xustifican as socializacións das perdas cando hai que rescatar isto, e xa temos falado do negocio, da historia do negocio, de como, despois de ser rescatada, foi privatizada, vendida a Sacyr Vallehermoso por 900 millóns de euros, que aos poucos anos vendeu sin facer unha súa inversión e sacou plusvalías millonarias. Pero, é dicir, unha infraestructura que se privatiza por 900 millóns de euros, de 2011 a 2048 vanse cobrar 9.500 millóns de euros en peaxes. Neses anos, as inversións previstas son 148 millóns de euros. E os gastos financieros, 1.600 millóns de euros. Podremos decir datos que nos evidencian o escándalo permitido por decisións concretas do Partido Popular cando no 2003 vendeu isto, cando no 2003 prorrogou a concesión ata 2048 e, como aquí se dixo, dúas das tres autoestradas que con 75 anos se cobran peaxes están en Galicia. Dende a súa privatización, as peaxes encarecéronse máis dun 60%, unha porcentaxe que casi duplica o IPC. No, que casi no, que duplica o IPC durante ese período. Nos últimos 7 anos, Audaz sacou uns beneficios de 400 millóns de euros. De 2008 a 2012, os socios repartíronse dividendos por 243 millóns de euros. Nunha situación con racionalidade económica, nun sector con prezos regulados, as peaxes deberían de servir para cubrir os custos de explotación, amortizar o investimento e incluso, segundo a lógica que prevalecen as sociedades capitalistas, establecer unha marxe de beneficio normal para a empresa que retribúa a achega de capital dos accionistas. Pero en Audasa, aproveitándose do seu monopolio, a complicidade dos gobernos, a rendibilidade do capital non é normal, non está dentro dos límites do razoable. Non se moven as marxes das empresas en situación de competencia, como é fácil comprobar nas contas oficiais da empresa disponibles na web da compañía. Ano tras ano, a rendibilidade sobre venta supera o 50%, unha cifra extraordinariamente elevada que non está ao alcance de prácticamente ninguna empresa que actúe en mercados abertos a competencia. Pero ainda é máis disparatada a rendibilidade do capital investido. O capital social da Audasa son 196 millóns de euros e alcanza unha rendibilidade media ano tras ano que supera o 30%. Unha última cociente permite valorar mellor a extraordinaria ou mellor indecente rendibilidade da compañía. Se comparamos os beneficios antes de imposto acumulados de 2006, co capital social alcánzase unha rendibilidade acumulada de 290%. Os accionistas gañaron casi o triplo nestes anos, son estes anos do que achegaron á sociedade. En poucos anos, a autopista do Atlántico pasou de 156 kilómetros aos 219. Aumentou un 28% os kilómetros. Sin embargo, os ingresos pasaron de 47 millóns de euros a 119. Subiron un 156%. Unha situación de abuso de poder, de monopolio
é ainda máis indignante cando se analiza o destino deses enormes beneficios. Nada de mellorar a autoestrada, nada de mellorar os servicios. A maior inversión que fai a Audasa é en automatizar o cobro e despedir a xente. E os gastos de explotación redúcense todos os anos polos despidos de persoal. O mismo pasa tamén que a eliminación dos peaxes, que non é en absoluto máis que unha garantía para a empresa para cobrar non dos peaxes dos galegos, sino dos orzamentos da Xunta de Galicia. E, bueno, eu creo que de datos xa está ben, non, para evidenciar que isto é un atraco e que alguén o permitiu, señor Gómez Alonso, sí ou non. É unha operación rentable para o povo ou é unha operación negativa para o povo, señor Gómez Alonso? É moi rentable, verdad? Moi rentable. Cos datos na man, podese calcular que a Audasa alcance unha rendabilidade de 12% sobre o capital social. Iso é, en cada ano, cos beneficios que ten, para que teña unha marxe holgada de beneficio dun 10% sobre o capital social todos os anos, as peaxes poderían reducirse entre un 30 e un 35%. En resumen, isto é un saqueo consentido polos mandados dos que verdadeiramente mandan, un beneficio garantido, un risco cero. Os beneficios voan para as empresas e pagámoslo todos os galegos. E por último, outro aspecto non menos importante, que é unha autoestrada que está íntegramente en territorio galego, que vai de norte a sur e que une 4 das máis importantes cidades de Galicia, que atravesala costa máis de 40 euros, que é moi importante a subida, a baixada. A actuación sobre as peaxes ou sobre esa infraestructura é decisiva para a economía de Galicia e secundaria, en cambio, para a economía do global do Estado. É unha autoestrada que non pasa máis alá das fronteiras galegas, é unha autoestrada que influe, como aquí se dixo, enormemente no sector do transporte, na economía familiar, da economía das empresas de Galiza, e que, en cambio, secundaria para o resto do Estado. Entón, cae de caixón que a Xunta de Galicia ten que asumir a xestión desta infraestructura. O resto é, como se dixo aquí, venderse aos intereses alleos, tanto de Galicia como da xente traballadora de Galicia, estar vendidos a outros intereses. Explíquenme como con estes condicionantes que acabo de explicar, que é decisiva para a nosa economía, que non sae das nosas fronteiras, vostedes opinan que non debe de ser transferida para a Xunta de Galicia. Agardo impaciente as explicacións do señor Gómez Alonso, que sei que vai a falar de Pepe Blanco e de Zapatero, pero agardo que me explique por que considera que as sucesivas operacións de privatización, de venta e de prórroga de concesións foron un bon negocio para todos nós. Nada máis e moitas gracias.